desa gran estima e desa gran cercanía. De aí, querido presidente do Parlamento, de aí sale a forza, de aí sale o coraxe, de aí sale ese decir hai que tirar para adiante. E, por lo tanto, isto é o que me fai realmente vivir con unha gran ilusión, con gran cariño, con unha gran enerxía sempre en todo o que levo feito, pouco ou moito, na miña vida. Teño que agradecer e dar as gracias tamén a todos os que participastes na organización desto. Xa non me meto a resaltar as autoridades, a todos os que estades aquí, porque xa foi dito, e quero ser breve. Pero sí resaltar o labor do Concello, da Corporación, de todos vós, porque eu pensei que para chegar a este acto, e para que salga este acto tan fermoso, hai moito traballo, e tamén me refiro a todos os participantes, os de Protección Civil, todos isos que nos estaban aí dicindo onde temos que aparcar, toda a xente que facedes realidade isto.